Moi atentos, porque veñen cambios a hora de fichar cando entramos a traballar nas empresas. Bernardo, o Ministerio de Traballo está traballando nun decreto que vai a cambiar o sistema de fichases. En que consiste? Imos ver as principais novidades para combater fraudes e abusos, sobre todo a hora de contabilizar as horas extra. Establecerase un sistema de fichaxe digital obrigatoria para todas as empresas. Adeus a métodos como follas de papel ou Excel sen sinatura digital. Ademais, as empresas registrarán a hora exacta de inicio e fin da xornada, as horas ordinarias, extraordinarias e complementarias, así como a forma de compensación desas horas extras, se con cartos ou con descanso. Iso sí, tamén deberemos documentar pausas, tempos de espera e interrupcións, se temos que sair a algo do noso posto de traballo. Outro cambio, a Inspección de Traballo poderá acceder telemáticamente aos rexistros sen previo aviso e para realizar auditorías en tempo real, mellorando así a detección de irregularidades. E os rexistros deberán almacenarse durante 4 anos con copias de seguridade e recuperación garantida. Teñen que garantir que se poden recuperar esa información. O control horario deixará de centrarse só nos contratos a tempo completo, aplicarase a todo tipo de contratos e queda prohibido modificar os rexistros sen consentimento. Que quere dicir isto? Se un empregado esquece fichar ou comete un erro a hora de fichar, a empresa deberá solicitar a súa validación antes de calquera cambio. De acordo? As empresas que non cumpran coas novas obrigas deberán enfrontarse ou poderán enfrontarse a sancións económicas que van dende os 2.000 ata os 10.000 euros por empregado. Esta é a teoría, pero cando hai que fichar? Facémolo correctamente? A compañeira Rocío Padín danos unha lección maxistral de como rexistrar o noso horario no traballo. Escoiten. Chega un novo sistema de fichaxes, máis transparente, máis xusto e completamente digital. Pero sabemos realmente fichar ben? Gracias a Dios. Ai, vou fichar que xa son as 8. Diso nada. Debemos fichar cando comezamos efectivamente a traballar, non dentro do coche. Bueno, hora do café... xa non vou fichar, xa o fago nun momento. Cuidado! As pausas do café non contan como tempo traballado. Se non están recollidas no convenio, debe de ficharse. Hay que trabajar, hay que trabajar, hay que trabajar. Che, que estás a facer aí? Estou fichando, que acabo de entrar a traballar. O rexistro de en papel xa é cousa do pasado, agora debe de ser digital, fiable e accesible tanto para a empresa como para o traballador. Aquel que trabaja Ficho que vou comer. y su frente en alto siempre llevará. Lembra que se fichas para sair, debes fichar tamén para entrar. 1 minuto para 6. A 6, perfecto. Ficho e marcha. Un momentiño. A nova normativa recolle que se hai que reflectir o horario real de traballo. Se acá 6, deberías estar rematando de traballar. Así que xa sabedes, fichar non é só darlle un botón, é facelo no lugar correcto e no sitio axeitado. Bueno, pois máis clarillo imposible, imagínense vostedes, ter aí unha Rocío Padín na redacción, pondo a raya a todo o equipo. Bueno, Patricia, que che parece este novo sistema que igual se vai implementar? Hai que tomar, eu estaba tomando nota, mentres víamos, porque tela como te perdas con isto. A min pareceme, Rocío, que un claro exemplo de que o papel soporta o todo. O sea, a norma está moi ben, pero levar eso á realidade das persoas traballadoras eu véxolle un montón de lagoas. Por que? Porque non todo o mundo traballa nunha fábrica cun horario exacto que entras e saes, e se saca desconexión digital. É complicado máis con isto, porque eu atendo unha chamada de traballo que fago, ficho e desficho, quedas con alguén para tratar un tema de negocios, fichas e desfichas. O sea, a min pareceme moi complicado. É certo que hai que loitar contra a explotación laboral, témolo todos clarísimo, pero pareceme que esta metodoloxía igual non é viable e non é aplicable a moitas profesións. Non ten pinta de complicada, de procelosa, pero claro, aquí o asunto, José Manuel, é que se aproba e se leva a práctica,
como te equivoques nestas cousiñas que estábamos amosando e que logo cho quitando o salario. É tremendo, é que aquí, en fin, xustifica esa máxima de que o home é escravo do home. É dicir, España neste senso é un dos países máis normativistas de todo o mundo. Hai que ter en conta que hai outros países tamén na nosa contorna como pois que teñen un control obligatorio relativamente digital, tamén é bastante, digamos, fixo, como España, Portugal, Italia, Rumanía, Hungría. Pero fixadevos, os tres países da contorna europea que son máis flexibles contar con este control de xornada digital son precisamente Alemania, Francia e Reino Unido, e son os países máis desenvolvidos. Por iso digo que hai que buscar un pouco tal, que efectivamente casi se pode un pouco traballar pois en contra, en fin, dos abusos, para favorecer as inspeccións, máis transparente, tal. Pero logo, por outro lado, é moi difícil de implementar, require uns gastos, etc. Xa tiñamos desde o 2019 un Real Decreto, o 8/2019, que facía que tiñamos que tiveramos que precisamente registrar as entradas e salidas. Agora, isto é un paso, digamos, moi duro. Espero que deixen as propias empresas, sobre todo aquelas máis pequeniñas, pois ir adaptándose paseniñamente. Non, é que isto vai ser un traballo fichar. Tíbelo viable no teu bufete, Alejandro? Veste aí... Eu, dende logo, como afortunadamente, cando vexo cousas como estas, dedícome a dereito penal, porque isto pareceme infinitamente máis complexo que calquera delito dos que eu habitualmente teño enriba da mesa, non? No meu despacho sí que levamos, por suposto, todo a rajatabla, cos traballadores que temos, bueno, habrá que velo, non? A mí non me parece mala idea, dende logo hai moito abuso, repito, sin ser laboralista, pero sí que é verdad que hai empresarios, igual que hai traballadores malos, pues malos empresarios que abusan da súa preeminencia e exixen horas que logo non pagan. En ese sentido, beso ben todo o que sea pagarlle ao traballador o que fai, faltaría máis. De aí a realidade, pois como comentabas ti antes, isto vai ser moi difícil, Patricia o decía, non? Facer... Sobre todo cuantificar o tempo do traballo, que a mí pareceme clave eso que dicía Patricia, de que todos temos na cabeza o fichase na fábrica, non? O sea, de entrar, ti entras na fábrica, estás as 7 horas, saes da fábrica, desconectas, chao. Pero logo hai moitas profesións que como cuantificas ese tempo do traballo que igual non é no lugar do traballo, non? Sí, pois profesións como a nosa, na que tens que sair moitísimo. Pero seguro que de abogados tamén, que tedes reunións. Eu, desde logo, non teño horario, nen o vou ter seguramente na miña vida. Claro, nin oficiña fija, probablemente tampouco. Selina. É moi difícil. Eu coñecín dende o rexistro en papel que apuntábamos as horas, non? Pois a tal hora, sales, e logo despois as fichaxes, os aparatos físicos como na administración, non? Pero, bueno, ti chegas a un sitio do traballo, non? Fichas, podes ir tomar un café e volver, esa fichaches, quero decir. Se ti queres facelo mal, valo facer mal. Eu creo que, ao final, é unha cuestión tamén de traballar do traballo por obxectivos, non? Isto, no fondo, isto, ao mellor, non estamos falando de unha hora en concreto sales, sino que teñas que facer unha tarefa. Claro, que ese sería como o mundo ideal que dá pena que non teñamos, non, Patricia? É dicir, un mundo no que os empresarios paguen as horas extras e un mundo no que os traballadores, pois, bueno, se van a tomar un cafeliño, pois non tarden unha hora en volver, é dicir, que todos sexamos responsables, non? Claro, que vivimos tamén no país da picaresca. Claro, pero... E aquí se hai un oco e intentamos meternos por ele. Entonces, se partíramos da base de que cada un cumprira cos seus deberes, pois tamén tería os seus dereitos máis blindados, creo eu. A min, repito, pareceme moi necesario este tipo de iniciativas, pero penso que esta se leva por unha banda un extremo, ademais carga unha responsabilidade sobre os traballadores que tampouco me parece xusta, e despois habría que ver que sucede máis que as pequenas empresas. Porque hai autónomos que igual teñen a un empregado ou a dous e a ver... E aí era o custo de implementar o sistema, que era o que... Claro, pensa nunha pequena perruquería que teña 2 empregados. Carai, a que se lleven enriba con isto. Claro, porque non é o mesmo implementar un sistema, por exemplo, de control de lectores biométricos, non, que tens que pôr a pegada ou a faciana, que facelo pois a través dunha serie de software, dunha serie de plataformas digitais, sistemas electrónicos, etc. Non é o mesmo para unha compañía poder aplicar esa
tipo de tecnoloxía que outra, pero vale a todo, imos ir paseniñamente, hai que saber que estamos nun anteproxecto, que entendo que haberá matizacións por parte dos distintos grupos, e solo agardo que, digamos, os nosos representantes políticos tamén no Congreso teñan en conta o que opinan os propios empresarios e, sobre todo, tamén os propios traballadores, que ao final parece que ninguén conta cos traballadores e que teñen que cumprir o que lle ven imposto dende arriba. Ogallá, pois, logremos ese consenso para que medidas destas pois, podan sair adiante en todo ese proceso de tramitación que agora comeza. Pois estaremos moi atentos.